Pois aquí estamos xa no edificio multiusos Manuel Rivero de Lalín. Aquí imos facer a presentación do número 18 da portada Nós, a xente do redor. Nesta ocasión van ir na portada debidamente dibuixados por Martínez Coello e a súa dona Miguel e Toña son os protagonistas da nosa portada, un matrimonio moi querido porque leva na mirada emanando de maneira continua o amor, o compromiso, a familia e os amigos. E iso é a guinda do pastel, así que imos empezar. Empezamos xa. Sin dúbida, aparte que me topei con amigos que non contaba toparme. Eu sabía de Charo Gormar, que me liou, pero eu sabía tamén de Belino, pero non sabía do homenaxeado deste ano, nin sabía que iba a haber tanta xente nun día de calor, porque a verdade é que está habendo unha vaga de calor importante, e aquí reunirse en Lalín, no kilómetro 0 de Galicia, para min é unha honra darlle a benvida a todos os que vos acercades aquí. Normalmente estamos acostumados a recibir xente no inverno por aquilo do cocido, pero de brao somos exactamente igual de efectivos, así que espero que o pasen ben e que teñan unha leda xornada. Moitísimas grazas. Ti refrescaba los pés e eu agochado antromillo puiden ver o guapa que és e arrimei-me a che falare e que afortunado fume porque me fixeche caso que a outros non lle faz ningune. No rego da auga da fonte eu convideite a pasear pase niño fomos indo cara ao monte e o resto non vou contar. Que todo isto vaya rulando, que preparan, organizan, empurran con cariño e fan posible que hoxe podamos estar aquí celebrando un novo número da revista Nós, a xente do redor. Agora era cando me iba a andar a miña revista, pero aconteceu algo, que neste ambiente máxico, completamente posuída por as cadencias e as musas dos músicos, agarroume a palabra e o pensamento e escribiu para esa parella isto: amor. Cantas fontes fixeches manar para namorar corazóns? Cantas bocas secaches para beber bicos? Cantas mans arderon nas noites floridas de estrelas tecendo versos de lume? Cantas horas, amor, nos roubaches? Cantas nos prendiches no anel da voz en luz? Cantas lanzas rompiches? Cantas cancións vibraron por ti para que morreramos co teu candor de mar salvaxe e sen confín? Parabéns. Dende o día en que embarcou sinte unha fonda morriña da aldea onde se embarcou. Mentres deixa atrás o val vai dicindo polo baixo voltarei o Salgueira. Voltarei o Salgueira.
non estamos aquí de casualidade. Somos herdeiros do que nos deron e do que somos. Moitas gracias. Bueno, meu querido director de Nós a xente do redor, gran día o de hoxe. Valoracións? Pois apoteósico. Eu diría que foi un día nas lembranzas que quedarán no futuro e que presentamos a nena, que cumpreu a nena 18 anos, presentámola na LIN e despois fixemos a festa da amizade, a festa do cariño, a festa dos agarimos, a homenaxe a Toña e a Miguel, ese momento único donde a xente do redor se xunta e amanece a alegría, amanece o sorriso, a poesía, os afectos e os agarimos, non? E os agarimos, ademais aquí amanece todo porque nos recorda a ese Breogán, a ese lar, a esas casas dos nosos antigos, dos nosos ancestros, porque este fogar de Breogán, a verdade, moi ben escollido, o noso querido Carlos, amigo teu, a verdade que hai que dar Carlos Cuñerro é un parabéns, sol, total. Temos que felicitalo polo seu equipo de traballo, Total, porque aquí teu equipazo. Comen 400 persoas, nos éramos 72 ou 73, 73 persoas, nos atendeu a todos que con nos unha manexaron sonrisa. da maneira máis elegante, máis limpa e máis delicada que existe. Pero Entón, iso é bueno, maravilloso. parabéns tamén a Carlos por este remate de festa. Temos que agradecer a todo o equipo capitaneado en Lalín por Charo Golmar, estivo o alcalde o Crespo, bueno, estivo fantástico, tamén o alcalde, a Conselleira de Cultura. Sí, Begoña, esa xa é moi ben, o estupenda alcalde, esa moi ben, chica, que nos recordou as mallas, nos falou das carballeiras de Lalín, nos falou da literatura e nos levou por esos mundos desta terra. E para min, Marina, eu estou na casa. Eu son do Asneiro, o Asneiro é o que lle dá vida ao Deza, porque eles din que non, din que é o Deza o que pilla o Arneiro, pero non é verdade. O mellor é que saben a historia do revés, Abelina, tantas veces. veces. Pois, bueno, o Arneiro, pois é o Asneiro. Entonces, estar aquí en Lalín, no Asneiro, no Deza, ca concelleira, cos amigos, veu Carmen Leite, veu Jornal Casares Gándara, parlamentario. Despois estuvo Armando, Armando Himno. Hoxe tivemos efectivamente primicia o himno, oye, que ben quedou himno as letras ao lado do himno a xente do redor. Que ben, que empaque teñen os dous. Eso ademais é que ademais vai ser único, porque total, abriremos, como sempre, co himno das letras galegas, e que se parece se pechamos co himno de nosa xente. Penso que sí. Penso que a Rianxeira vai quedar xa un poquinho, non digo quitada, pero bueno. Bueno, pero podemos la cantar despois na comida. Efectivamente, anda por aquí unha arañiña, Belino, dicíndonos que xa o día vai chegando ao seu fin, porque ti e eu traballamos arreo, agora que non nos ve ninguén, fixéchelo fenomenal. Bueno, ti, Marina, pero tiñamos unha escaleta o sea, estuvemos presentando 2 horas e media. Dicho esa escaleta que nunca existe. Que son 5 minutos. No, a escaleta de hoxe era potente, casi me daba un pouquiño de vértixe. Temos que contar que había. Sí, no, de verdade, señores, había. A ver, as ainas. E que máis podemos decir? Pois nada, que foi un... A verdade é que queda unha sensación de satisfacción, porque tamén Miguel e Toña encontraronse moi ben, eses agasallos tan saídos do corazón, e, bueno, a verdade é que foi todo moi bonito. Despois a música, bueno, claro, ter o seu fillo, a Martín, a Miguel, os dous, despois o querido Manuel de Felisa, por a Virxen Santísima, que esa voz dese home, además, que riquiño como nos acompañou, veu incluso a xantar connosco, Manuel, eres hasta o último momento aí. De verdade, vayan a todos os seus concertos, Manuel de Felisa, super recomendado, Martín Blanes, super recomendados, porque son entrañables. Bueno, yo o gran Masi non lle vai a desos concertos, porque saben el. É que non dá feito, non dá feito, se veremoslo na televisión de Galicia, preguntando cal é a cámara que o enfoca. Oye, sabes unha cousa, Marina? Dime. Que nós, ás veces, somos así, e nós nombramos a todos, pero non nos nombramos a nós.
vale? E non o digo por presumir ni nada, pero é que cando lemos todos os promotores, sabes de quen esquecemos? Esquecemos a Marina Sánchez Canal Cultura, que era o primeiro que aparecía na lista. Fíxate, Pero bueno, nos porque pasamos íbamos a aos decir outros. agora xa aquí, vámoslo decir Bueno, pues aquí. mira, O importante é que somos unha gran sí. familia, que isto vai a máis, é a mellor, é que... E o canal tamén está medrando. Está moitísimo. medrando. Eso tamén é a verdade. É a verdade, é que o O sea que esforzo ao gracias. final ten unha recompensa, todos o sabemos, estamos traballando moito e ben, penso. Sí. Así que eu, de verdade, douche os parabéns, porque coas túas situación, Abelino, que sabemos que estabas un poquinho pachuchiño, Sí, sí. e que aguantes e que estés facendo as cousas que fase, que es Agora, un campeón, se te fijas un pouco, notáseme que empezou a estar cansado. Pero é que son as 7 da tarde. Empezamos E non... ás 7 da mañá, me levantei. Dígoche que son as 8 menos cuarto, Abelino. Empezamos ás 7 da mañá, estábamos todos en ronda. Exacto. Así que unha cousiña sola, voulle decir a xente aquí dende o canal, pois que non se preocupen, que vamos a ter cultura para dar e tomar, e que pensen dunha vez, bueno, xa dixo o alcalde que nos iban a facer unha homenaxe, Ti? bueno, pero se me fan a min por dous, e a ver se nos nominan dunha vez, bueno, nominados estamos sempre, ahora que nos den o premio, outra vez nominados dende Lalín, dende o Fogar Agora están nos nominando aquí no Fogar de Breogán, nesta maravilla. nesta maravilla. Acudan a este sitio que é entrañable. Entrañable, maravilloso. Moitas grazas por Un bico, todo. Marina, aquí en Director, público. moitas grazas. Adiós. Esas palabras non dicen nada en este momento. Son o fillo dos homenaxeados de hoxe e moitísimo máis. E non son o único fillo, este que está facendo aquí as fotos tamén. E outros fillos somos os irmãos. E non hai palabras que poda decir de meus pais. E como non existen esas palabras, o agradecemento vou volo dar a vos por estar presentes hoxe e trasladarles o cariño a meus pais. E penso que eso me parece.